Ben, boas tardes de novo. Imos comezar case no momento que estaba previsto coa última sesión deste simposio, a mesa redonda sobre facendo un balance dun ano e perspectivas de futuro da tradición. Un tema que xa se asomou en varias das intervencións desta mañán, que creo que presenta interese por parte de todos, e que no cal queremos reflexionar un pouco sobre este ano que acabou. Non vou comentar cales foron os motivos para seleccionar por parte da Academia as cantareiras, porque xa se falou bastante diso. Só que quería facer ver algo que é unha obviedade, que o éxito que este ano tivo a elección das letras galegas polas cantareiras non foi mérito, evidentemente, da Academia, senón que foi mérito da sociedade galega que sostén ese patrimonio de todos. No ano 22 houbo as tanxugueiras, foron ao Benidorm Fest, e creo que esa actuación fixo que se difundira moitísimo máis polo mainstream o fenómeno que constitúe a nosa música tradicional. Pero iso tampouco foi causado polas tanxugueiras, sino que as tanxugueiras é tamén consecuencia de todo iso, consecuencia dun fenómeno que empezou, como tamén se dixo aquí hoxe, pois, podemos remontarnos ao século XVIII con Sarmiento, podemos ir máis atrás que as cantigas de Amigo, e máis recentemente un folclore que cando se pensou que estaba empezando a esmorecer, foi recollido por moitas persoas desde finais do século XIX ata agora, incluindo bastantes persoas das que están aquí nesta sala. A sociedade recolleu este patrimonio e está habendo nos últimos anos unha eclosión tamén a todos os niveis, tamén nos ámbitos urbanos, e que está chegando tamén a xente nova, que é o máis importante que creo que debemos ver nesto. Creo que hai que entender o noso patrimonio cultural non como un patrimonio arqueolóxico que hai que conservar nunha vitrina, senón que hai que coñecelo, expandilo e ver que pasa con el. Diso imos falar aquí, aínda que dicen que non iba a falar nada, pois xa... Ben, comezamos logo a nosa mesa con Isabel Vigo, Richi Casar e Xavier, Richi Casás. O teu apelido foi moi oído este ano, para equivocarme agora. Ben, empezamos logo con Isabel Vigo. Isabel é licenciada en Historia da Arte pola Universidade de Santiago, especializada en Patrimonio Cultural Galego-Portugués na Universidade da Coruña, sobre todo no patrimonio cultural inmaterial, ámbito no que se seguiu a formar porque está traballando desde o ano 2020 no Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade do Museo do Pobo Galego. Apoi para nós, non? En confianza. Foi unha das comisarias da exposición Cantareiras, Oralidade, Creación, Transmisión, unha exposición magnífica da que puidemos disfrutar durante este ano 2025 no Museo do Pobo Galego. Foi tamén coordinadora con Carme Campo do seu catálogo. Ela vai nos falar logo desta exposición e da súa perspectiva de como transcorreu este ano. Grazas, boa tarde. Primeiro agradecer á Academia este convite, a Ana, a María pola chamada, a Antón, que creo que xa se foi, pero que creo que tivo algo que ver en que eu estexe aquí sentada e como patrón do museo entendo que intercedeu. E
O que decía un pouco Ana, a miña intervención vai a contar o que supuxo este ano do Día das Letras Galegas no Museo do Pobo. E este ano comezou non no 2025, senón o 5 de xullo do 2024, cando se fixo viral, por así decir, esta convocatoria. E un pouquiño antes, tamén Yolanda andaba por aí pedíndome estas fotografías que foron virais tamén, non? Se algo significou para o apoio para o Arquivo do Patrimonio Oral este ano Cantareiras, foi o aumento das solicitudes de cesión, é dicir, materiais do arquivo que saíron para exposicións, para publicacións, principalmente pois das homenaxeadas e nomeadamente a Delfina e Rosa Casás, porque a par das fotos que a familia cedía, non? Según correspondía, as de Dorote Xúbar, por ser informantes de Dorote Xúbar e nós ter ese fondo, foron estas dúas principalmente as máis solicitadas, e a que tedes á dereita é a única que se lle vía realmente a cara a Rosa ou a de Riche, entón era a máis solicitada e a que estivo en multitude de exposicións, e a propia Real Academia foi que na solicitou e por eso poñía aí esa captura da web da Real Academia. Pero non só as homenaxeadas, creo que se falaba xa pola mañá, ou non sei se falamos na comida, de como isto era colectivo, no sentido que eran 7 mulleres, pero de repente cada localidade, cada investigador buscou as súas cantareiras e puxo en valor as súas cantareiras. Entón, tamén chegaron moitas consultas e moitas peticións de materiais de pois, sobre todo por localidade, non? Moitas das veces, ou incluso buscando a unha informante concreta do cancioneiro Xúbar Santamarina. Para o apoio significou eso, o apoio estivo chea de xente físicamente no museo, pero tamén o notamos nas estadísticas. A dereita tedes de maio do 2024, para poder comparar ese maio-maio, e na xeral, dende a creación desta web. Parece que hai poucas, e eran moitas, aumentan no 2022, falaba aquí a Ana xa dun dos fenómenos que aconteceu no 2022, pero no 2022 tamén aconteceu no apoio, que o apoio comezou a ter, digamos, un traballo máis estable dunha persoa a media xornada, que agora se convertiu nunha xornada completa. E isto que implica? Que eses picos de descargas que te empeza a ver no 2022 é porque no 2022 se empeza a traballar na subida daquela colección, daqueles fondos que eran os máis solicitados no noso arquivo, que era o Fondo Xúbar Santamarina. Poñer a disposición, ter esa estabilidade no arquivo implica, o sea, supúxonos poder facer cada vez máis disponible este fondo online e as descargas comezan a notarse. Decía que parecen poucas porque en maio chegamos a ter case 11.000 descargas este maio do 2025, evidentemente. Vemos que en xaneiro co éxito, bueno, co comezo escolar, ou coa preparación do ano Cantareiras, aumenta, en maio dispárase, no verán pois decae como case sempre, pero en outubro segue a subir, o sea, este último mes de outubro continuou a subir. Entón, é dicir que o apoio continuou, a pesar de ese auxe de maio, continuou a ter moitas descargas online. Tamén supuxo a chegada de novos materiais orixinais. Os materiais chegan de moitos xeitos, continúan a chegar casetes para digitalizar, que van directamente a ese formato para poder traballar con eles. De entre esas poñía o exemplo de Eva Manolo Escobar, Eva e Julio Madrid, porque estamos en Muxía, e era ben tamén falar de como chegou a nós Juan José Albite Castiñeira, tamén a través do contacto de Varela, con esa publicación tan a caída este ano e de tanta axuda. Entón, o fillo de Eva Castiñeira trouxe nos 2 casetes para digitalizar, para saber o que había neses casetes. E moitas veces no apoio hai que facer isto de digitalizar sen saber o que hai dentro, arriscándonos a que non haxa nada, pero o risco hai que correlo para non vai a ser que teñamos a Eva Castiñeira cantando algo inédito. Non foi o caso, digamos, non era nada orixinal, no sentido que o que atopamos nestas 2 casetes era un mix que a propia Eva fixo, un remix destos que fixemos todos no casete, mezclando a súa voz daquel Recolleita, daquel casete Recolleita, pois con pezas de Manolo Escobar e Julio Iglesias. Para o apoio en sí non ten relevancia por non ser material orixinal, pero creo que para coñecer máis a personalidade e a autoestima de Eva Castiñeira foi ben funcional.
Tamén nos chegan moitos en digital, tedes aí como esa captura de arquivos que chegan soltos. Todo eso ten que vir con datos, porque senón é un pouco isto de 1, 2, 3, é un pouco complicado de catalogar despois. E, bueno, un exemplo, témolo aquí tamén, de Arredor da Tradición, de Xulia Guillerme, de como xa traballan no digital, como xa as cousas non chegan traballadas e como é máis fácil así subilas a un repositorio. Nós non queremos nin a exclusividade, nin a primicia, o que xuntamos son o que o país recolle para que o país teña acceso a él, non? Entón é un pouco esa idea. E das diversas maneiras que este ano chegan a nos materiais, pois tamén está as redes sociais, non? Entre todas, que é un proxecto de andar cos tempos. María Vidal Solla, pois a través das redes sociais, trataron este ano de xuntar voces e un dos seus puntos deste proxecto está en que logo ese material, a finais deste ano, se cederá o apoio para que todo o mundo teña acceso a él, non? Pois son como distintas maneiras de que chegan a nos as grabacións. Chegaron tamén datos das informantes que xa tiñamos e que tiveron nomes e apelidos. Tiñan nome e agora teñen apelidos. Puxen aquí o caso de Concha da Grade, que Branca xa nomeu pola mañá así de pasada, que foi un dos momentos emotivos tamén deste ano, non? Como a través do Folcast, que é un podcast financiado pola Vicepresidencia da Diputación de Lugo, creo que imaginado, non? Por Branca Villares e Xosé Gago. Eles viñan primeiro buscando as grabacións do fondo das grabacións de Dorote Schubart, onde Concha era Concha da Grade. Cousas deste ano tamén un pouco máxicas. Nese momento, cando eles nos veñen a preguntar, atopamos outra cinta nun fondo de Miguel López Coira, onde era Concha do Casal. E a través deste podcast e da investigación que les fixeron con Suso do Rei, que era o fillo de Concha, sabemos que Concha Casaleiriz, de San Vicente da Grade, e esa fotografía, que tedes aí da veciñanza reunidas na que hoxe é a Casa de Lucre, pero que era a Casa da Concha, onde todos os veciños a lembraron o día 18 de maio, arredor de empanadas, tortillas e música. Foi tamén, non, como vedes aí as fotografías que nos deixaba Xosé, e esa cinta orixinal que era anterior, unha grabación anterior a de Dorote Schubart. Entón temos 3 grabacións desta muller, e foi emotivo ver como a veciñanza a lembraba, non? Tamén construindo esa personalidade arredor da cantareira que foi Concha da Grade, que agora xa ten apelidos tamén. A participación en exposicións, en publicacións, en documentais, todos os micros e fotografías que nos puxeron este ano no arquivo, nun espazo pequeno, pero no que tivemos moita xente para o propio documental da Academia, Se canto porque quero, estiveron ali grabando eses fondos, principalmente da colección Schubart Santa Marina. Publicacións tamén da xenda esgotadísima da Deputación de Lugo, e, sobre todo, o coñecemento do noso traballo. Todo o mundo quería vir ao apoio, a coñecer o apoio, e todo o mundo quería vir alumnado en prácticas e voluntariado, ata tal punto que non dábamos feito para atender a esta rapazada, que tamén é un fenómeno dos últimos anos. Na verdade que non fixen a conta de canta rapazada universitaria pasa polo apoio para facer TFMs. É dicir, eso habría que empezar a contar tamén cantos TFMs están a facer de tradición oral, porque eu sí que vexo que é sintomático, na época canta rapazada pasa con este fin, non? Como coñecer o arquivo tamén a través de pequenos traballos de investigación, moitas veces en zonas que cada un vai a buscar a súa zona concreta, non? E logo, pasando xa ao museo en xeral, o apoio fai parte do museo, pero para poñer a par, este foi un traballo que había que facer, o traballo de gabinete, de despacho, pero á vez o Museo do Pobo, dende o momento que subemos da homenaxe, propuxémonos o equipo técnico expoñer este legado inmaterial, non? O reto da exposición do patrimonio cultural inmaterial. Como expoñer aquilo que se sinte de oído e se sinte de pel, de emoción, nunha exposición, non? Cando normalmente todo o que hai nunha exposición é material. E entón fixemos esta exposición de oralidade, creación, transmisión, que eu aquí vin a chamar a exposición da transmisión. Non sei, moitos que están aquí igual xa estiveron, pero esa exposición e este reflexo que tedes aquí na presentación é ese espello que atopabas ao principio, ao inicio da exposición, unha exposición temporal, pero que te levaba nese espello a facer parte desta mensaxe da transmisión. E un fío de coplas que tentei reflexar aí na parte alta da diapositiva,
de como todo o fío de coplas que te animaban, non? Que falan esta mañá desas coplas de camaradas que animaban a continuar coa transmisión. Era máis conceptual que lexible no claustro alto do Museo do Pobo, pero era esa idea e ese concepto da transmisión que estaba presente dende ese espello ata a cociña na que remataba a exposición. Como vedes nos créditos, un equipo pequeno, pero coa sorte de que toda a institución e particulares os que chamamos estiveron aí presentes e a xente colaboradora sempre co museo que sen eles non teríamos feito tamén este traballo en tan pouco tempo. Un dos principais obxectivos tamén era sacar do anonimato a todas aquelas creadoras, transmisoras e recompiladoras que figuraban nos nosos fondos bibliográficos e sonoros para sumar os seus nomes aos 7 que xa mencionaba a Real Academia. Esta era o mural central da exposición con todas estas fotografías que non teñen nome porque para saber os nomes destas mulleres, que son a maioría do Fondo Xugar Santa Marina, pero temos aí a Felicia de Fofi, que é do Fondo de Guillermo Ignacio, ou a Jesusa Suárez, que tamén tivemos a sorte de tela no museo, que é do Fondo de Mero, de Baldomero Iglesias, que facían parte dos nosos fondos e que para saber os nomes de cada unha delas tiñades que sentar na cociña e nutrirvos tamén a mediante unhas tablets e tecnoloxía de quen era cada unha delas e como cantaba, non? Porque tamén nos permitía darlle ao play dunha selección que fixemos centrada nesto que falábamos agora, o que saiu o tema, non, de como seleccionar, pois tamén en algúns casos foi difícil seleccionar porque o que se estaba festexando este ano era a lingua. E moitas veces era, pois, nalgún caso, nalgúnas informantes era complexo buscar só coplas en galego, non, que tamén é un tema para tratar. Unha exposición e unha peza audiovisual de como se fixo. A exposición foi temporal, xa rematou en setembro, e o que nos queda agora, neste momento, é esa peza audiovisual de 45 minutos que tivemos a sorte de facer, o luxo de traballar con 6 producións creativas. Vedes aí o antes e o despois, non? A Noemi Basanta, que ademais de chamala por filóloga, chamámola por adufeira. Noemi Basanta como eso, na entrevista na nosa biblioteca e logo como estaba este documental tamén exposto na sala de audiovisuais, non? Ao final da exposición. E tivemos a sorte de contar con tanta xente e tan boas entrevistas que isto dou para un documental de 45 minutos, pero tamén para moitos recursos para as nosas redes sociais. Teño aí a Xulia, que fixo parte deles moito asentindo, e unha lista de reproducción que tendes no YouTube do museo, precisamente para ver todo isto que non nos entrou na peza resumida, porque foron 23 entrevistas, se non recordo mal, entón había todo que xuntar isto. Bueno, tivemos a sorte de contar con uns montadores excepcionais. E a creación de todas estas actividades específicas que incluísen a todos os públicos. Pensade que, cando sae pública a noticia, estamos en xullo, e as compañeras do DEAC xa teñen preparada a programación educativa para o curso que ven, que é setembro. E hai que meter as cantareiras, non? Pois tamén, a raíz da exposición, xa tiñamos a sorte de ter o itinerario sonoro, que é unha actividade que é estable, digamos, ou continua, dende o, creo que empezamos no 2021, que lle pon voz ás salas permanentes do museo, pero houbo que facer outras tamén arredor da exposición. Vedes aí o Prende no Colo, que foi unha actividade con Luís Prego, a presentación do disco de Falla, guiada cunha conversa con Bea Busto, a propia grabación da Riproposta, o programa de Radio Clásica, con Yolanda Criado, o día 17 de maio, ainda que foi así un falso directo grabado o día anterior, emitiuse dende o auditorio do museo, no que tamén estivo Bea Busto, no que tamén estivo Falla e no que tamén estiveron Olga Kirk e Icía Díaz, como esa idea de transmisión de nai e filla, non? E esa idea que tentamos ter nas todas as actividades relacionadas coa exposición. Vedes aí a voltas co baile, coas informantes empoderadas no noso auditorio e tomando café e contando as súas vidas e os seus repertorios. Pero tamén os concertos das Boua, das Raigañas e creo que estaban por aí a visita cantada das Irmás Felpete, que tamén foi un exitazo. Todas as actividades tiveron aforo completo, os concertos no claustro foron tamén un éxito, e entón, pois é iso, non? A idea de facer o museo visitable e cantalo tamén.
Foron 6 meses de traballo a contrarreloxo, por isto de que sae sorpresivamente e temos que ter unha data de inauguración. Entón, toda esa investigación que levaría anos, que é analizar os libros que temos na nosa biblioteca, montar unha exposición, deseñala, pedir a cesión de pezas, faise en 6 meses, e ten que ser así, é un acotado. E 6 meses de exposición. A exposición inaugurouse o 11 de abril e o 28 de setembro acabou. E está aí o momento da inauguración, na que xuntamos no claustro Altos en Belovir 250 persoas, e tamén con esa idea de Carme e Rosario das Marías, que outras nai e filla que estiveron presentes nesa idea de transmitir. E na clausura, que creo que o aforo eran sobre 160 persoas e cerraron as portas para que non entrase máis xente, festexámolo co 576 cantos, un espectáculo que xa se iniciara antes como homenaxe a Dorote Xubar en marzo do 24, debeu ser, imagino. Miro a Richie porque Richie fará a mice do 24, donde Richie Casás, Fran Barcia, Tania Camaño, Marina Vidal e antes Antía Meixeiras, non? Se non me queda ninguén atrás, na parte musical, non, de adaptación desta homenaxe a Dorote Xubar, e na parte audiovisual, traballando coas fotografías e cos negativos, que aí nos atopamos algunhas sorpresas, nomeadamente de Muxía tamén. Esa parte audiovisual que levaban dende Memoria Cinema Fran Rodríguez Casal e Laura Piñeiro, que estiveron traballando no apoio con este fondo. A raíz disso organizamos tamén visitas comentadas, todas con aforo completísimo. De feito, entre estas visitas comentadas, que chamamos así porque Carme, que é normalmente quen se encarga das visitas guiadas no museo, me convidou a comentar todas as anécdotas que tiveramos á volta da cesión das pezas, da propia investigación. Entón, armadas con un altavoz portátil e unha tablet, tamén lanzábamos sons e vídeos que nos chegaron máis tarde da inauguración da exposición, non? Como un Super 8 das pandereteiras de Buxán, de Rois, nos chegou despois porque todo este auxe fai que tamén a xente busque nos seus fondos materiais orixinais, non? E, bueno, vedes na fotografía dereita como de repente parte da visita tamén é protagonista e se poñen elas a explicar, porque as Leilía viñeron todas as visitas da exposición, entón tamén hai esa parte no que a visita dura máis, duraban 2 horas, se veñen as Leilía que teñen que contar a súa experiencia, pois dura un pouquiño máis tamén, non? E o acompañamento a colaboradoras informantes. Como dicías, Leilía, en distintos momentos pasaron todas por ese espello e por esa cociña. Tamén a familia de Eva Castiñeiras, como no verán, se achegaron e, claro, acompañámolos durante a visita á exposición, e logo como os de Ninjures, que levan ao Manueliño por todos os festivais do país, pois artellamos con eles aí coñecer a familia da informante, de Salomé de Maroxo, que se ve aí en pequeniño na tablet, que era un informante do apoio. Os de Ninjures coñecen a Salomé polo arquivo, chegamos polo éxito dos de Ninjures a familia de Salomé e xuntámolos a todos no museo para que les se fagan aí un obsequio tamén, e para xuntar a tataraneta de Salomé de Maroxo, que xa non é Salomé de Maroxo como Concha da Grade, agora é Salomé Pardo Vázquez, non? Entón tamén temos a familia de Salomé identificada e orgullosa de ver a súa nai, neste caso, que Trini é a filla, e como Trini canta igual que Salomé, tamén foi un desos momentos emocionantes desta exposición. E logo, o final, digamos, é dar resposta ás peticións de exposición permanente e itinerante que nos atopamos no libro de visitas da exposición xa dende xuño. Cando ainda estábamos empezando a resolver como facer as visitas comentadas, porque temos demanda e todo o mundo quere ver, e non só podemos facer as visitas para eses colaboradores da exposición, senón que vamos a facer máis democrático, vamos a poñer unhas datas de visitas guiadas. De repente, isto non pode quedar só, bueno, señalei aí, non pode quedar só en Santiago, isto ten que estar presente no museo dun xeito material, e, bueno, aí queda a porta aberta. A exposición, evidentemente, un museo, como igual que decía para o Departamento de Educación e Acción Cultural, xa tiña outras exposicións programadas nese mesmo espacio. A exposición tampouco se pensou sendo itinerante, quero dicir, non é así tan sinxelo de resolver. E como esta mesa tamén ia de futuro, unha das cousas que máis me emocionou tamén deste libro de visitas é que a última páxina é ese dibuixo que tedes á dereita. Gaia, así, debuxou a unha nena pandereteira e así acaba o noso libro de visitas. Entón, eu creo que sí que hai futuro
hai moita rapazada e neste libro tamén quedou exposto que disfrutaron e que descubriron a lingua e a música galegas a través desta exposición e a través dun museo que pretende estar vivo, non? E pretende tamén dar este servizo á sociedade, que a sociedade se identifique co que hai dentro. E puxen próximamente, porque cando acabei de preparar a exposición, a presentación, non o podía poñer aínda porque non era seguro, pero ora xa o é. Así que a futuro, emplazo vos o 17 de decembro a 7 da tarde no Museo do Pobo Galego, que cando se vai a presentar o catálogo da exposición, que tamén é de inicio, non estaba na idea, pero que grazas ás peticións populares, vamos dicir así, pois acabou realizándose, non? Con textos de Ana e de Antón, da propia Carmen Maiseu, que fixemos as visitas e narramos como se dou esta exposición, de Elena Maré, que é responsable de comunicación, pero tamén de Seixoes Produción, con todas esas entrevistas importantísimas que tivemos, e que é un fondo que queda no museo. Estas testemunhas que tivemos este ano alrededor deste tema fan parte tamén do arquivo que é o Apoio. E máis nada que decir que o futuro eu creo que está porque o Apoio siga sendo estable e sexa confiable para deixar os seus fondos, novos fondos, pero tamén para que cada vez máis consigamos o que nos pediu en parte tamén Dorote Xúbar e nos piden outros compiladores que nos deixan que poñelo a disposición do pobo. A frase de Mero, cando no 2007 comeza ou arranca a idea do Apoio do Arquivo do Patrimonio Oral é devolverlle ao pobo o que o pobo lles dera xenerosamente. Entón, ese é o camiño co que seguimos e que esperamos que esta estabilidade e esta idea deste ano continúe. E eu creo que así o fai porque o que nutriu esta homenaxe nutriu o museo, pero tamén nutriu a sociedade. Entón, eu creo que continuará. Deixo paso aos músicos, que creo que igual teñen máis perspectiva de futuro dende outro tono. Grazas, Isabel. Esperemos que efectivamente esa exposición magnífica teña de alguna maneira unha continuidade parcial ou de alguna maneira no tempo, non? Porque desde logo non cabe dúbida que forma parte do espírito do Museo do Pobo e de alguna maneira sería, como vos comentou moita xente, sería desexable que houvese esa continuidade. Ben, continuamos con Richie Casas, saxofonista criado entre a vila da Igrexa de Cerceda, do cal oímos falar moito este ano, ao barrio da Agra de Orzán. Realizou a súa especialidade de jazz no Conservatorio Superior da Coruña. O seu concerto de fin de carreira xirou arredor das gravacións que Dorote Xúbar lle realizou a súa tía Rosa en Cerceda. Froito desa investigación, en 2020, publicou o libro CD Fuliada na Vila, onde fala do concepto de xeración túnel para explicar os retornos, foliadas e cantos de taberna que se viven nos últimos tempos. Richie tocou en orquestas como Los Satélites, foi membro fundador dos Papaqueixos e actualmente forma parte da banda Xangai. Tamén, como se acaba de decir, participou no espectáculo 586 cantos, dirixiu o Pardiñazo, un gran concerto para a celebración do 40 aniversario do Festival de Pardiñas en Guitiriz. Creo que Richie é unha voz moi autorizada para contarnos, para falarnos do futuro da tradición e para falarnos tamén de como o noso patrimonio tradicional é apto para todo tipo de fusións, neste caso no que el máis sabe do jazz, pero como tamén estamos a observar desde outras moitas perspectivas. Cando que irá, Richie? Moitas grazas. Sí, voulle pedir a Isabel que me poña, bueno, atracar aquí a manga armada, que me poña a foto de Rosa Adolfina, porque vou falar desde o coñecemento de Rosa Adolfina, porque Rosa era a miña avoa, e Adolfina era a súa tía e a miña madriña. Grazas polo de voz autorizada, autorizada pola Real Academia, porque fostes vos os que escollestes a Rosa e a Adolfina para
para simbolizar, entre outras cantareiras este ano, a todas as cantareiras que foron, que son e que serán. A miña boa Rosa e a súa tía Adolfina, cantareiras de Cerceda, viron esmorecer a vida que coñeceran de mozas, que fora o marco no que elas desenvolveran a súa arte na pandeireta. Deixou de haber fías, deixou de haber foliadas, deixou de haber mallas, a xente deixou de xuntarse, os seus fillos marcharon vivir a Coruña, onde o bailar e o cantar en galego era anatema, e elas pensaron que o seu cantar morrería. Pero non foi así. Igual que Dorocé, cando estaba recollendo por aquí, pensou que era o último momento e que despois desta xeración de Rosa e Adolfina, pois a xeración de despois non parecía moi interesada na vida tradicional, no canto, no baile, a que eu chamo xeración túnel, pero por sorte chegou outra xeración despois que cambiou as cousas. E o balance deste ano ten que comezar por esa xeración que cambiou as cousas, non? Tanto os propios galegos como os nosos veciños, os nosos povos veciños, tiveron esta ferramenta cultural, a poesía, a música e o baile ao seu dispor. Mais ningún pobo que coñezamos explorou con máis vigor e intensidade estes elementos. O recoñecemento da Academia eleva a nosa práctica de cantar, de bailar, de inventar poesía ao seguinte chanzo, o chanzo académico, que aínda non lograra. Tamén necesario e que aportou este 2025 novos camiños a este viaxe secular. Este ano vimos nacer novas investigacións, os TFMs, por exemplo, novos traballos literarios, novos discos, novos traballos de compilación, novos arquivos, novos grupos de música tradicional, e a renovación de grupos de música tradicional que xa existían, o Neotrad, novos discos, novos proxectos audiovisuais. O nomeamento da Academia serviu de excusa para que quen non sabía a que dedicar o seu esforzo de produción o dedicara ás cantareiras. E serviu tamén para que xente que leva traballando moitos anos na tradición oral se animase a sacar adiante ese traballo que levaba anos adiando. Pois mira, temos aquí hoxe a Xavier que sacou o seu cancioneiro Serodio, moitos outros compiladores ou músicos como a min sacaron os seus traballos que levaban tempo dicindo teño isto aquí, quero facer algo, quero concretarlo e animáronse este ano a facelo. A festa deste ano foi descentralizada e atrévome a dicir que mundial. Non exagero, descentralizada porque en cada parroquia do país temos un grupo folclórico, unha asociación, unhas pandereteiras ou alguén que aproveitou a corrente para sair á rúa e cantar con forza. Aquí estamos, aínda estamos aquí. E mundial porque nos centros galegos de todo o mundo repítese o mesmo fenómeno, ademais das clases de sevillanas. Así que tamén parabéns a esta lección á Academia. No eido educativo no que me movo a diario foi un ano moi fácil, no que a celebrar as letras galegas foi moi sinxelo recurrir á asociación ou ao grupo de pandereteiras local, invitalas ao colexio e facer unha festa con elas, porque aí está a verdade da música tradicional. Creo que sabemos todos non confundir o mapa co territorio. O territorio é esa verdade. A verdade son as Felpete, por exemplo, aquí presentes, ou as abaladeiras que cantarán dentro un ratiño. Ese é o territorio, e a Academia fai o mapa. O mundo académico elabora ese mapa que nos permite comprender, profundizar, ou ese mapa que ten Manolo Enrico na cabeza, que me gustaría estar na súa cabeza para ver como ve el, como visualiza toda esa evolución histórica dos arquivos, dos compiladores, das cantareiras. Aínda con todo, unha aportación que a miña xeración non tivo, máis que está a ser cada vez máis de utilidade, é a dos arquivos. E aquí paso a falar das perspectivas de futuro. Un invento urbanita e académico que Rosa e Adolfina nunca precisaron e que non entenderían, pero que as xeracións que nacen hoxe estalles a ser de moita axuda e, sobre todo, de inspiración. Nos arquivos sonoros e audiovisuais está reflectida a nosa música e baile, tal como se producía. A partitura ás veces é un atranco entre a orixe e o que quere facer o artista. A partitura moitas veces non é capaz de reproducir a verdade do que se facía. Nos arquivos sonoros está reflectida esa realidade. Neste momento histórico, no que a transmisión xa non depende do que se fai nas cociñas, e depende de mestres, de mestras e de persoas que consultan os arquivos, é cada vez máis numeroso o número de persoas que transmiten ese saber a un alumnado cada vez tamén máis numeroso. É necesario que este alumnado entre en contacto coa verdade da nosa tradición, que non se atopa en partituras nin en cancioneiros escritos.
Esas miles de horas de grabacións están servindo hoxe en día para redescubrir dimensións descoñecidas na nosa tradición musical, poética e coreográfica. É salientable neste eido a aportación, e non é peloteo, do apoio do Arquivo do Patrimonio Oral de Identidade, do que nos acaba de falar Isabel, que recibe arquivos particulares e de entidades diversas, digitalízaos e pones en liña cun buscador moi flexible e adaptado á natureza do patrimonio inmaterial. Quizáis ese cancioneiro definitivo do que falaba antes Manolo Rico non vai a aparecer xa na galaxia Gutenberg, senón que vai a aparecer na rede, vai a aparecer en liña, que ten unha facilidade para recoller algo tan etéreo como é a tradición oral e poder visualizalo desde varias perspectivas. No apoio podedes buscar por letras, por temáticas, por compás, por un montón de características que ten cada cantiga que están indexadas grazas ás análises, entre outros, de Sergio de la Osa, que xa non está, pero que esta mañá nos explicou con erudición a intensidade que hai detrás do análise de cada pequena peza ou de cada pequena copla. Tamén está a Fundación Joaquín Díaz, a Fundación de Alan Lomax, a Cultural Equity, a Biblioteca Nacional, todas con posibilidades de consulta en liña. E é de agardar que nos próximos meses, incluso nos próximos anos, agardemos que sexan poucos, moitos máis particulares, asociacións, fundacións e outras persoas xurídicas ou físicas fagan o propio. En máis desas asociacións e grupos folclóricos que tanto tiveron que ver co renacemento da nosa tradición está un incontable número de grabacións en audio e vídeo de pezas únicas que caracterizan o folclore de parroquias e comarcas e que están por descubrir para mirar de parte do público. Os arquivos de tradición oral son unha fonte de saber de primeira man para investigadores, profesionais do ensino e público xeral, que non se esgota na consulta. Remítome a charla que nos deu esta mañá Xulia Feixó. A transmisión mudou. E agora as xeracións novas non van recibir, como recibiu Rosa, ese saber na cociña das casas. Van recibir de clases máis ou menos regradas e a través dos arquivos. Que pasará? É algo que agora vamos ser espectadores, e actores tamén dese proceso no que a transmisión mudou e agora vai ser a través dun novo método. Penso que está funcionando ben, pero estaremos atentos a ver que sucede con iso. A súa análise leva a que mergulle neles a unha infinita rede de relacións, correspondencias, parentescos, ramificacións das pezas musicais, das poesías, dos bailes, e destas co resto de elementos da nosa cultura, como oficios, ciclos do ano, celebracións, a historia, e con pezas de outras culturas. Sempre me resoa na cabeza ese canto de seitura que Dorocé recolleu en Hermisende, na zona galego-falante de Zamora, que se repetiu exactamente, escoitei a grabación. Non está aquí Sergio para preguntarlle, do mesmo canto de seitura, con outra letra evidentemente, recollido en Bulgaria, na antiga Tracia, cantado en dialecto tracio. É impresionante escoitar esas dúas melodías do mesmo canto de seitura con diferentes letras en puntos tan afastados. Estes elementos levannos de novo ao resto das artes que se desenvolveron históricamente neste territorio. A literatura, penso que xa non hai dúbidas se o que fan as cantareiras é literatura, a arquitectura, a música. Por iso, en canto foro teño ocasión de intervir, reclamo, por unha parte, a apertura dos arquivos públicos que xa existen, nomeadamente o Arquivo Sonoro de Galicia, dependente do Consello da Cultura. Rosario, hai que romper o porquiño, romper o peto, e poñer ese arquivo en liña, porque é un arquivo maravilloso, que está representada por unha profesional magnífica, pero que a pobre non dá abasto, e onde saquei as primeiras grabacións de Rosa e Adolfina, e xa vos digo, teñen aí grabacións os audios de Castelao, de Outor Pedrallo, de moitos compiladores, por exemplo, Pablo Carpintero ten aí unha copia do seu arquivo, é un arquivo maravilloso que estaría xenial ter en liña. E para isto é necesario compromiso de todos, principalmente compromiso dos políticos, dos que, falamos moi pouco de políticos, pero eles son dos que depende que isto se faga ou non se faga. O Consello da Cultura fai un esforzo, pero realmente se non hai vontade política, pois non se pode facer máis moitas veces. En resume, como dicía Mero, é unha frase moi boa, para devolverlle ao pobo o que o pobo lles deu xenerosamente. E falo, para rematar, da miña experiencia
coñecendo a miña avoa, a miña madriña, como cantaban elas, e como na Coruña eu me colaba nos ensaios de grupos folclóricos como o Xacarandaina, nos seus autobuses, iba de viaxes a veces con eles, como eses rapaces que aprendían esas cantigas tradicionais, eses bailes tradicionais, logo no autobús de volta empezaban a cantar espontaneamente, cando volvían de Orihuela del Tremedal en autobús, paraban en Valcarce, apartaban as sillas, poñíanse a bailar na cafetería espontaneamente, porque aprenderan esa cultura dunha maneira quizáis moi estática, moi preparada para un escenario, e como esa xeración de rapaces foron capaces de transformala na súa propia cultura. Foron capaces de, no seu propio lecer, facer iso que facían no escenario para eles, para comunicarse entre eles, para falarse desde os corpos co baile, para inventar coplas, inda que fose rudimentariamente, non? Estes rapaces de Xacarandaina, do Fiadeiro, todos estes rapaces que aprenderon en asociacións, cando volvían no autobús, despois de escoitar a cinta de Mecano 3 ou 4 veces, aburridos, sacaban as pandeiretas e botaban as pezas para a indignación da súa profe de pandeireta, que escoitaba grimada como incumprían todas as indicacións que lles dera durante os infinitos ensaios. Os alumnos fixeran súas aquelas pezas, e esta xeración é que fixo súas outra vez esas pezas, esas poesías, esas melodías e eses bailes. Esa é a xeración que fixo o revés que a xeración de meu pai, a xeración túnel. Unha xeración que foi educada no baile en galego, no canto en galego. Meu pai sabía facer pan, meu pai sabía cuidar ovellas, meu pai sabía todo o necesario para sobrevivir nunha aldea. Sin embargo, a min non me transmitiu nada diso, ni sequera me transmitiu o galego. Meu pai faloume en castelán. E esa xeración túnel viu como os seus fillos incumplían todas esas normas outra vez e volvían a bailar, volvían a cantar, volvían a comunicarse en galego. E non tiñan vergoña delo. Meu pai sí que tiña vergoña de bailar diante de nós, nunca bailou diante de nós, de cantar diante de nós. E por último, está nas mans desta xeración, a xeración de, bueno, eu non sei se serei moi maior, pero a xeración das abaladeiras, das Felpete, a xeración da xente nova, dos fillos de Branca que están aí, de inventar as coplas do futuro, que están sen inventar. A miña xeración quedámonos coas coplas do 19 e do 20, para hacernos suficientes, está a regueifa como proa dese movimento de inventar novas coplas que falen das cousas de hoxe, das cousas que hoxe a xente nova entende. Entre as moitas coplas que Rosa e Adolfina cantaban, que elas entendían, está unha que tomarei como exemplo, que di: a San Antonio le pido e a la Virgen del Pilar que tu ropita e la mía se vaya junta a lavar. Alguén de miña idade pode comprender máis ou menos de que vai a copla, non? San Antonio é o santo para conseguir mozo, moza, a Virxe do Pilar supoño que se pon para que rime, que tu ropita e la mía, que a tua roupiña e a miña vayan xuntas a lavar, quere dicir que convivimos, non, de alguma maneira. Hoxe que diría un rapaz da idade dos fillos de Branca, non? Que teñas o teu cepillo de dentes na miña casa, ou que compartamos a chave da wifi ou do Netflix. Esas coplas están por facer. Nas competicións de regueifa fanse coplas moi atrevidas que van por ese camiño, e creo que esa é a débeda que a nosa xeración ten co canto tradicional. E nada máis, creo que o máis importante vai ser o diálogo logo entre nós e convosco, así que deixo o turno a Xavier. Si, a mañán falouse tamén da relación entre a regueifa e a música popular e acabas de establecer tamén outro elo que é moi conveniente explorar, non? Ben, Xavier Díaz é cantante, compositor, investigador e compilador. Comezou a tocar a gaita na asociación da Urbanización Soto IAR do barrio dos Castros, se xa o que signifique IAR. Pois non o recordo. Vale. Creo que era un fillo de Breogán, pode ser? Non sei. Ben, non ten máis importancia. E aos 18 ingresou en Xacarandaina, que xa foi mencionada aquí tamén, onde participou como bailador, gaiteiro, pandereiteiro, iniciouse en recolleres etnográficas. Coa Compañía Nova Galega de Danza participou en 2005 e 2009 nos espectáculos Alento, Engado e Tradición. Formou parte de Berrogueto entre 2008 e 2014
con Guadi Galego, Guillerme Fernández e Xosé Loi Romero, levou adiante o proxecto a cada centro. En 2007 publicou o disco Coplas Parecía, froito dos seus traballos de campo polas aldeas galegas durante 2 décadas. Colaborou en discos e concertos con Kepa Junquera, Xosé Manuel Budiña, o Carmen París, Amancio Prada, Luar na Lubre ou os Cempés. Coas Adufeiras de Salitre editou en 2016 The Tambourine Man, que obtivo diversos recoñecementos, Noró en 2018, As Caterais Silenciadas en 2020 e Axúdame a Sentir en 2024. En 2022 presentou o traballo en solitario titulado Levantarse e Caer e hai moi pouco, como acaba de decir Richie, publicou o Cancioneiro Galego Serodio de 1979-2012. Dentro de toda esta trayectoria foi unha das primeiras figuras públicas tamén como compositor, cantante, investigador que reivindicou o papel das pandereiteiras dentro do panorama musical tradicional, porque, como el ten dito moitas veces, era o gaiteiro a figura máis recoñecida do principio, o gaiteiro, esa figura masculina, pero as mulleres, as que tocaban a pandeireta na casa, esas eran fundamentais nas épocas das ruadas, das foliadas, pero non eran recoñecidas socialmente, desde logo non eran máis alá do límite das súas aldeas. Por tanto, el tamén é unha voz autorizada para falar da tradición e da futuro da tradición en Galicia. Grazas, un placer, compañeiros, compañeira Richie, Ana. Como os que nos dedicamos a cantar, nos sentimos moito máis cómodos cantando que en estas situacións. Perdonaredes a miña desorde. Empezarei por dicir que o que comentaron os compañeros é moi interesante, hai moitos puntos realmente interesantes que tocar, daría para debates moi realmente ben oportunos, diría eu. Púxome moi contento, moi feliz cando me enterei da decisión que tomou a Real Academia. Creo que a Real Academia tamén se puxo moi contenta ao longo deste ano. Creo que foi unha gran decisión. Creo que cando as institucións tocan determinadas teclas sensibles, a sociedade síntese vibrando moito máis coas institucións que cando eso non acontece. Cando non acontece están aí, sabemos que están, pero non vibramos na mesma na mesma frecuencia. E vibrar na mesma frecuencia é guai para un país, para unha sociedade, para os músicos, para os pandereteiros, pandereteiras, para aquelas mulleres, para aqueles homes. Así que me puxen moi contento porque ademais levaba uns cantos anos invocando dende os palcos o merecemento, non? Así que, bueno, me parece que se debe unha conxunción de cousas que facían inevitable que este pobo e esta sociedade está, sabedelo perfectamente, en constante autosave, ten unha sorte de autosave, entón vaise salvando cada 10 minutos ou cada media hora, vai salvando todas as cousas, independentemente do que pase fora, do ruído que haxa e todo iso, a sociedade é capaz de salvarse permanentemente. Entón, o folclore e o mundo da pandeireta xa tiña un autosave antes das Tanxugueiras, antes de Xavier, antes de Mercedes Peón, antes de todos e todas. Todo ese mundo estaba autoorganizado, como dixo Richie, en cada unha das parroquias, de unha maneira maravillosa e atomizada. E esa é realmente a foto máis verídica, máis real e máis maravillosa do Vizosa que vivía e que vive a música e o folclore no noso país. Ahora danse un montón de circunstancias novas que modifican esa masa e esa materia e todas esas circunstancias. O modifican dunha maneira, dende o meu punto de vista, maravillosa, non son capaz de sospeitar en que dirección, como dicía antes Richie, e eu que son músico, aseguro-vos que os últimos anos na música son absolutamente desconcertantes. Non sabemos o que vai a pasar mañá, non sabemos se nos van a sustituir por algún tipo de
elemento mecánico, non sabemos moi ben o que vai a pasar, así que imaginademos con todo isto da tecnoloxía, tamén en relación cos arquivos, a música tradicional, etc. Cando me enterei, unha das varias decisións tomei para a miña celebración persoal, gustaríame tamén falar diso. O meu arquivo continúa, digamos que na miña casa, nos meus discos duros e nos meus computadores. Eu empecé a facer o traballo de campo a raíz da miña experiencia en Sacarandaina, aproximadamente no ano 87 ou ano 88, debín de facer as primeiras visitas ás aldeas fundamentalmente con Quique Peón, que era o director, e segue a ser o director da agrupación, e aquelas experiencias modificaron a miña percepción do folclore. Eu pensaba que era unha sorte de códice escrito que había que repetir e nada máis. La muñeira de Lugo, pois la muñeira de Lugo, el molete e todas estas cosas, non? Ali dime conta de que estaba vivo, contrariamente ao que pensábamos os casi urbanitas, porque eu vivía en Eirís, e Eirís é zona libre digamos que de metrópoli. Fun consciente de que solamente había que sair 15 ou 20 kilómetros do centro da Coruña para toparme con mulleres que tocaban a pandeireta e que cantaban e que verificaban o que nós facíamos na agrupación folclórica dunha maneira máis relada, como dicía Richie, tal. Iso provocou un impacto moi grande. O primeiro impacto foi deixar os estudos de arquitectura técnica, para desgracia familiar, claro. E despois emprendín un camiño descoñecido, que foi ese do que falaba antes Ana, e que de alguna maneira este ano tamén serviu para apurarmos e poñermos tamén, bueno, pois, mansa obra para facer este libriño, que é un libriño máis, en realidade, que tamén é unha sorte de álbum familiar, porque cada vez que o leo, lembro as fotos de todos os lugares polos que pasei, as recollidas e todas esas mulleres axudaronme primeiro a coñecer o mundo no que vivo, o idioma, a relación cos ciclos do ano, co agro, a heteroxeneidade do propio folclore. Cada vez que afondábamos nun folclore endémico, por decirlo de algún xeito, poñe de Bergantiños como exemplo, ou esta zona da Costa da Morte, e tiñamos unha idea prefixada na nosa cabeza do que xa tiñamos o noso propio códice na cabeza, e entón decidíamos coller o carro e viaxar a outra provincia para empezar a facer pequenos traballos de investigación en outra provincia. Se desmontaba ese códice e descubríamos que había un novo folclore, unha nova forma de expresión, un novo repertorio de instrumentos, as cousas se chamaban dunha maneira diferente. Bueno, e todo iso foi maravilloso. Eu creo que en aquel momento non éramos moi conscientes tampouco do que facíamos, simplemente nos sentíamos atravesados por un amor descoñecido, por algo que nos era descoñecido, que coñecéramos na agrupación, pero que ia, por suposto, moito máis aló da agrupación. No meu caso, por exemplo, fíxome un converso, eu falaba en castelán, e probablemente esta viaxe me convertiu nun neofalante. É dicir, ata eso lle debo eu ao folclore, non? Continuamos facendo iso, no meu caso, durante 20 anos, cando aproximadamente empecé a traballar con Berrogueto e todas esas agrupacións polas que eu non era merecente de pasar, pero tiven a sorte de aprender algo con todos eles. Aí empecé a parar un pouquiño máis, eran o 12, 13, 14, fixemos unhas grabacións tardías en Bergantiños, porque é verdade que todos aqueles traballos de campo que fixeramos, ou polo menos creo que todos os traballos de campo que fixemos os meus coetáneos, eu teño 56, aproximadamente os que empezamos a finais dos anos 80, os fixemos con medios moi cativos, vale? Moi cativiños, non tiñamos medios ningúns, é dicir, era unha grabadora de casete, a cal se lle gastaban as pilas a grabación iba estragada, ou unha videocámara, non? Fixemos todo aquilo incluso sin a sensación de que alguén tiña a responsabilidade de facer aquilo, de que na tiñamos nós. Simplemente como amadores, única e exclusivamente. Cada vez amábamos máis, descubríamos máis e continuábamos amando máis.
Claro, era unha situación un pouco complexa e complicada porque o entorno familiar e mesmo o entorno social non entendía moi ben cal era o cometido nin que facíamos, non? Pero, bueno, continuamos e creo que ao longo de todo este tempo, ao final, foron aparecendo sinais, faros, que nos foron alumeando de alguna maneira o camiño e que nos foron dicindo que non era un camiño en van, que sí que tiña sentido, que acabou por ter moitísimo sentido, non? E pasaron todos estes anos e chegamos aquí e se dá unha circunstancia da que eu sí quixera facer unha puntualización. Se dá a circunstancia, por exemplo, de que eu sigo tendo o meu arquivo na miña casa. E eu fago unha pregunta importante. Obviamente o Apoi merece unhas letras galegas, merece, non sei, o Apoi é outra vez o pobo salvando o pobo. Pero eu teño unha pequena preocupación con respecto ao Apoi de que cada vez haxa máis recursos humanos dedicándose ao que se dedican e á salvagarda de todo este patrimonio. E é que se non servirá como inhibidor de responsabilidade. Non sei se me entendedes. Antes Richie fixo un apuntamento. Entendedes o que quero dicir, non? É realmente o lugar no que debe de estar? É o sensato? O que nos debemos como galegas e galegos? É exactamente iso? Ou temos que reflexionar ao respecto diso? Se nos estamos outra vez dándolle o autosave. Non sei se me entendedes. Eso creo que é importante e sería interesante falar ao respecto diso, porque me parece que é moi importante eso. Sí. Ou polo menos eu reflexiono moito. Falei moito con Guillerme, últimamente falei moito con Guillerme e tamén con Xulia. Agora temos a Xulia. Xulia é, eu creo que o faro que vai alumear as próximas décadas ao respecto desta materia na que estamos falando. Cando nós empezamos a recoller non había ninguén que entendera nada. Agora, polo menos, hai unha muller que entende todo isto, porque nós non o entendíamos. Estas non foron traballos científicos. Nós somos amadores, non tiñamos idea de nada. Seguimos sin tela, En realidad, o único que facíamos era coller estas cancións e facer uns arranxos e unhas melodías, e moitas veces con gusto, outras veces con menos gusto, e sentíamos, moitas veces, cando facíamos con un certo grupo, con un certo gusto, ou con unha certa fortuna, sentíamos esa vibración da sociedade, de decir, eso parece que non, parece que é noso, non? Parece que nos fai sentir guai. Sempre tivemos un pouco esa sensación. Pero claro, faltaba a parte científica, e a parte científica estivo moi descuidada. De feito tivo que vir Doroté, de alguna maneira, poñer un pouco de orden donde non o había. Pero tamén é certo que veu a poñer a orde nunha situación de desorde e tivo que facelo na trincheira. Por iso digo que temos que reflexionar ao respecto diso. De que se queremos seguir facendo eu así, ou hai unha responsabilidade ou queremos invocar unha responsabilidade. Entendedes? Creo que non deberamos eludir ese debate. Me parece que é moi importante. E para non poñerme moito máis serio, apurei os plazos para presentar este Cancioneiro Serodio, que é, como digo, unha parte daquel libro de bitácora, no que hai fotos das 4 provincias, fundamentalmente das mulleres, porque atopamos fundamentalmente mulleres no camiño. Ten un pequeno disco, non o estou vendendo, Tamén decidín sacar un tuit diario, porque a copla ten esa perfección de coller. Cando Twitter tiña aquela limitación de caracteres, a copla collía perfectamente. Como decía Cabanillas, colle todo o amor perfectamente nunha copla 8 sílaba. E é verdade. Colle todo amor, toda xenreira, toda retranca. Colle todo nunha copla 8 sílaba. É o medio no que viaxamos as do folclore. Así que son 365 tweets en todo este ano. O traballo non pensedes que é pouco. E logo todos esos venres decidín subir un pequeno corte, un vídeo, para neófitos, fundamentalmente para neófitos. Creo que estas letras galegas tamén foron un pouco un faro para neófitos, non?
sabes, unha chamada de atención, non? Achegade, vos botades un vistazo aquí a isto, que isto nos construe, e é importante. Creo que eso tamén foi moi bonito, non? Foron tremendamente atomizadas. Eu estiven en actos moi diversos, feitos en localidades moi pequenas, me pareceu moi bonito, fundamentalmente porque vin a moitas pequeniñas aldeas de repente facéndose eco e fachenda dunhas artistas locais que tiñan absolutamente esquecidas. E iso pareceume, moi fermoso, moi bonito. Incluso vin as familiares moi emocionados por dicir, non sabíamos que mamá era tan famosa. E creo que eso se debe a esa decisión, a esa maneira de que a institución vibrou, creo que coa sociedade, e iso me parece que é moi bonito. Tamén me serviu para outra cousa persoal moi maravillosa e fantástica, e foi que, sobre todo, fundamentalmente, cando subimos os vídeos os fines de semana, os venres, pois se puxo en contacto moitísima xente que eran familiares dos que salían nos vídeos que xa estaban mortos, e lles procuramos esas grabacións para ter un recordo dos seus familiares artistas de outro tempo. E creo que non teño moito máis que dicir. Por último, para rematar, dicir simplemente que bueno, eso, que creo que deberíamos de reflexionar ao respecto bueno, non do traballo do apoio, non estou falando disso, porque me parece absolutamente necesario e o celebro moitísimo, pero sí bueno, desa responsabilidade. E por outra parte, que este patrimonio inmaterial, aparte de ser un patrimonio para cantar e para facer unha foliada, nos construe, absolutamente. Aquí está todo. Antón sabíao, Doroté tamén, as compleadoras e compleadores tamén. Non só é música, isto non só é música. Isto é todo. É o que somos. O ser. A nosa maneira de ser. Está aquí. Cando cae unha pedra ou pintan unha pedra da Catedral de Santiago, madre mía. Pero isto todo estaba perdéndose. E isto nos construe. Son catedrais. Todas son catedrais. E me parece fundamental salvalas, que estén a salvo. Así que, bueno, nada máis, que me congratulo moito da decisión que tomou a Real Academia neste caso. E nada máis. Gracias. Moi ben, pois logo imos dar paso a unha conversa sobre este asunto. Richie decía antes que non se fan novas coplas, pero si se baila, si se cantan as antigas coplas, si segue a haber foliadas ou polavilas ou ruadas ou como lle queirades chamar, seguen sendo espazos de socialización da xente nova que non só reproducen esas coplas, sino que as reinterpretan. Temos, falando un pouco do futuro, non? Temos intérpretes de música tradicional, de neotradi, que lle chaman, versións, ti fixeches experimentos con, bueno, música con jazz e a nosa música tradicional. A Baiuca está experimentando coa nosa música tradicional e a música electrónica. Mondra está dándolle unha nova significación ás cantigas tradicionais, non con novas letras, pero sí dándolle pois unha perspectiva queer, por exemplo, a esas letras tradicionais. Daquela pensades que o futuro da nosa música tradicional pode estar non só na reproducción da música tradicional, porque ti tampouco faz exactamente música tradicional, ti faz a túa propia versión da música tradicional, entendo. Sí, claro, de feito, bueno, a ver, eu creo que hai que actualizar un pouco a cuestión. Mondra si fai texto, fai lírica nova. Eu mesmo, no último disco, con ese formato universal do que falaba antes,
escribín moitísimo, moito. A mitad do disco, a mellor, é autoral. É dicir, creo que sí, se está facendo. Creo que, ademais, está guai, está fantástico, porque temos uns dicionarios, uns referentes fantásticos en cuanto ao léxico, a certo tipo de construccións, certo tipo de recursos que nos sirven para escribir nova poesía. E creo que o está facendo moitísima xente. Eu non sabería dicir a porcentaxe, pero moito máis do que pensamos, moitísimo máis do que pensamos. O sea, que creo que en ese sentido o futuro é absolutamente prometedor. É dicir, xa non solamente no rego da regueifa, que no rego da regueifa tamén, o mundo dos repentistas, dos improvisadores. Estamos en terra, ademais, nunha terra ben importante nese sentido, pero sí, eu creo que a maior parte dos novos e das novas creadoras están tirando tamén de caneta e de papel en branco. Non están reproducindo simplemente. Así que, nese sentido, creo que o futuro é absolutamente prometedor, diría eu, vamos. Sí. Neste sentido, eu abogo polo mesmo, non? Vexo que esta xeración que está empezando a crear agora son moito máis atrevidos coas letras, moito máis atrevidos a crear letras que xa non dependen das letras do século XIX, do século XX, senón que falan das súas propias realidades. Que era o que facían Rosa e Adolfina. Rosa e Adolfina falaban da súa realidade, porque para Rosa San Antonio tiña sentido. Cando lle dicías a un rapaz algo para mocear con él, tiña sentido para Rosa e para o rapaz co que falaba ela. Agora San Antonio ten moi pouco sentido no mundo de hoxe. Hai que facer todo tipo de experimentos. No meu disco hai unha primeira parte que é o meu TFM, o meu traballo de fin de grau, no que experimento co jazz e a música tradicional. Non volvería a tocar ninguna desas pezas. Tocarías a última parte do disco, que é máis experimental, que fixen eu no estudo con Aarón, pero ese experimento xa o fixen, e xa vin que non funciona, que non liga ben. E despois fixen outros experimentos que me gustaron moito máis, por exemplo, o canto de Nadal, que non o fixen no conservatorio, pero que estou totalmente convencido de que ese sí é un camiño que quero explorar. Non se pode facer a tortilla sen romper ovos. Temos que romper ovos, non temos que ter medo. E os regueifeiros son esa punta, esa proa, dicía antes, que está rompendo o xeo. Eles non teñen ningún tipo de inconvinte en crear letras novas que serían inaceptables desde o punto de vista lingüístico, con castelanismos, con anglicismos, con todo tipo de erros léxicos, fonéticos, gramáticos, pero que están dándonos aos demais a posibilidade de sentirnos un pouco máis libres. É dicir, pois mira, están facendo unha letra que fala da wifi, ou que fala do tique do parking, ou do tique da hora. E esas letras inspiran a outra xente que escoita. Temos un sistema de folclore que é moi orgánico, está moi vivo, e temos esa sorte. Noutros folclores non sucede. Temos os reguefeiros aí tirando dun sitio, os bailadores tirando de outro sitio, a xente que fai baile neotraz está tirando de outro sitio. E temos un ecosistema que está funcionando moi ben. Bueno, o futuro está por ver. Eu estou moi contento de como está indo todo, porque é impredecible e seguimos vivos. Moi ben. Algúnha voz na sala que queira intervir ou dar outra perspectiva do... Guillerme. Sí, grazas. Boa tarde. Pois, a ver, claro, cada quen ve tamén estes temas, pois, unha súa perspectiva tamén vital e cronolóxica e, bueno, falando sobre a actualización das coplas, ás veces chama a atención como estamos sempre marcando un punto cero, como se todo empezase hoxe o ano pasado, e hai máis de 40 anos que se cantaba: nas nosas terras labregas, fértiles e feiticeiras, queren erguer celulosas que cheiran como esterqueiras. Choveu, desde esta copla que está de actualidade, evidentemente, non? Pero quero dicir que non, é que non falamos das cousas que nos... levamos décadas falando das cousas que nos afectan con coplas feitas ad hoc. Está Fuxan os ventos, están os carunchos, está TNT, ten moitísimas letras. Bueno, e modestamente estaba que en Pallo tamén fixemos algunhas, carallo. A ver, desde o primeiro, non? Entón, penso que
hai que lembrar tamén esta dinámica que ven de atrás e que non é máis que isto do que estamos a falar agora. Estamos a falar de que necesitamos facer letras, e ademais era unha cuestión tamén que xeracionalmente tócame, porque viñamos do folk instrumental, non? Finais dos 90. E nos defendíamos, na nosa xeración, pois, esa necesidade de desde o traz facer letras adrede e que falasen das cousas nosas, non? E, bueno, se un pouco humildemente intentamos facelo. Entón, pois, claro, ese é o camiño que hai que seguir, pero hai moitas cousas aí no mercado discográfico, entón, pois, bueno, pois hai esos exemplos tamén que me gustaría pois que non quedasen no esquecemento, non? Que a verdade é que levamos moitísimo tempo e Xavier falou seguramente desa época máis efervescente e absolutamente apaixonante, non? De partir dun mapa en branco e de ir enchendo de tacholas e despois veu o Más Media do Luar e Mercedes ali levando aquelas maravillas e sucesivamente a xente que estivo nese formato de levar informantes, non? Pois Chisco, Leni, Xurxo, Pablo Carpintero. Iso foi super importante e quero dicir que entre todos levamos moito tempo traballando para que isto estea como está e, polo tanto, pois sigamos facendo o camiño, vai? Mais nada. Quería comentar unha pequena anécdota que me pasou outro día. A fin de semana estivemos en Cataluña tocando en un par de sitios e un deles era un festival chamado Cantut, en Casá de la Selva, concretamente en Girona. E antes do festival levaronme a un acto no que estaban os políticos e facían unha presentación do festival. Subiron ao palco e presentáronme. Bueno, foi divertido porque o presentador dixo, bueno, aquí está Xavier, tal, tamén. O Cantut é un festival que ten como obxectivo a recuperación do exercizo das músicas de transmisión oral, é dicir, facer unha sorte de cantos de taberna ali en Girona para que a peña se poña a cantar outra vez o que estaba absolutamente esquecido. E entón o presentador díxome, joder, que envexa da situación tan vizosa que vive, porque é coñecedor, veu aquí varias veces, chamase Francesc, e dixo, sí, estivo no apoio, e dixo, joder, que envexa da situación tan vizosa, os rapaces, as foliadas, non sei que, e inmediatamente preséntanme a directora xeral catalana de Cultura Popular, con un orzamento absolutamente alucinante, e dixenlle eu, permitidesme a min a envexa. Eu presto-vos un pouco do noso e vos prestademe un pouco do voso. O cometido, por exemplo, desa dirección xeral era dar soporte a festivales deste formato para potenciar precisamente a práctica, incluso, insisto, espontánea, non profesional en escenarios ni nada polo estilo. Tiven a oportunidade fixemos un concerto, despois do concerto había unha cea pola que na cea se iban levantando espontáneamente para cantar diferentes ensembles, non? Grupos de xente, como se foran cantos de taberna. E estaba abarrotado e estaban agardando o seu turno para botar as súas coplas como locos, joder. E aquí, non, o sea, antes falaba Ana das foliadas e todo iso. Eu recordo unha que foi moi ilustrativa hai 3 ou 4 anos, que tocamos na foliada Fonsagrada, que é unha especie, unha sorte de festival así, que está rompendo todos os moldes e todo. Outra vez desmontando todo para montar algo maravilloso, diferente. É alucinante. Os miles, porque había miles de persoas que había ali, a maior parte eran rapaces e rapazas. O que me atopei cando chegamos ali era, tiñamos que facer unha proba de son e despois tiñamos o concerto, había varios concertos, non? Pero despois, justamente despois da proba, baixei a vila por onde cruza a carretera e tiñan a carretera cortada. Estaban bailando na carretera, todos guapos, con sus chupas nuevas e as cervezas na man e moceando, ni máis ni menos. Pero toda a estrada cortada e moita rapazada bailando. Cando acababan un baile deixaban pasar uns cuantos coches.
que por certo agardaban respetuosamente. Moita desa xente nin subiu a ver os concertos. Non é que este vivo, é que peregrinan para iso, para darlle toda a verdade do mundo. Non van ali a ver iconos da música tradicional e el folk ni hostes, van ali a mocear, colega. Van a mocear, a facer exactamente, efectivamente. Entón, volve todo a coller o significado original, e a mí iso pareceme algo fantástico. Bueno, solamente quería facer esa puntualización polo tema este do festival este e da Dirección Xeral de Cultura Popular, que sona... Bueno, sona así, non me acordo, pero era máis d'1 millón de pavos de orzamento. Non me acordo, se podrá buscar. Eu dixen que estivera Francesc no apoio, pero estivo a raíz dunhas xornadas que organizaba a Aitana Cuétara, creo que foi, e era curioso porque estaban os galegos con esta espontaneidade destes últimos anos celebrando, estaban os cataláns dicindo temos os recursos, decidídenos como facemos, e estaban os andaluces dicindo parade, porque isto pode acabar como, como esta, claro, como o flamenco é de todo e non é nada, e entón era un pouco esa curiosidade tamén de que dentro destas realidades hai esas diversas situacións dos que teñen os recursos, dos que teñen a xente agora vivindo isto, e os que nos están dicindo a ver como facedes, mirádenos a nós, non? Un pouco esta anécdota de comunidades que se deu unha charla este ano en Santiago. Manel. Unha pequena observación. Estábamos a falar de cal será a evolución dos nosos costumes, nos costumes lúdicos baseados, digamos, no baile da música tradicional. Desde o punto de vista da música, estou coincido con vos en que vai tendo unha evolución positiva, porque baseándose, digamos, que no que era na tradición, na cultura, nas raíces populares, vai evolucionando. Antigamente, únicamente, tocábase o son da pandereta, o son da gaita, o mellor acompañábase, o mellor unha zanfoña, ou podía haber algún outro tipo de instrumento, pero era aillado, non? Agora, baseados nesa música, nesa cultura popular, foise enriquecendo esa música tradicional, non? Pois grupos como Quentache Santo, como foi o caso de Milladores, como foi o caso de Berrogueto, autores individuais como, por exemplo, o caso de Pablo, entre outros, non? Pois, evidentemente, aí hai unha maior riqueza, porque a música a melodía faixe máis bonita porque ten máis matices, ten máis instrumentos, entón ten máis sagrado, non? E a xente acolla mellor, de feito a xuventude está moi implicada nisso. No tema do baile, eu xa un pouquinho, para o meu punto de vista, algo diferente, non? A evolución non é a mesma, de alguma forma debe de ser, basándose no baile tradicional, eu levo 8 anos, pois eso está a raíz de aparecer as vellas de Bens, pois os que viñeron a continuación todos, fixendo todas esas recolleitas por toda Galicia adiante, pois sí, empezouse xa a cantar e a bailar de outra forma diferente. Pero non vexo que a evolución no baile creo que é máis dificultosa. Vai ser moito máis dificultosa, baixo o meu punto de vista. Logo, no aspecto da creación literaria, sí, hai xente que escribe, ti comentabas, hai moita xente que escribe, tamén comentaba Ricci, pero vai desde o punto de unhas persoas determinadas, non? Poden ser moitas, pero, bueno, non vai ser moititude, non? Entón, pero digo, desde o punto de vista da improvisación, non me refiro ao tema das regueifas, non? Sino do punto de vista de que a xente vaya cantando cousas novas, vexo máis complicado, porque antes, basándose nas vivencias que había, pois cantábase o que se vivía, non? Os divertimentos, as penas, etc. Agora, vexo que iso vai ser bastante máis difícil desde o punto de vista da xente nova. Vívese agora estamos nunha cultura urbanita.
Antes a cultura era rural prácticamente, agora é unha cultura urbanita. Entonces, vexo que por ese lado vai ser máis difícil unha evolución parecida a que está levando a música, por exemplo. Esa é a miña opinión. Eu non estou de acordo de todo contigo. Porque creo que a rapazada está facendo unha transición moi natural. Ellos con ellos, ellas con ellas, cantan yo licor café e pasan noites maravillosas e que están facendo o propio e están levando yo a este tempo tan chungo que lles tocou vivir. E creo que están facendo guai. Aqueles dous dime que sí, claro. Cantos anos tedes? 15. E desde foliada de vez en cando? Home, claro. Bueno, é a miña percepción, Manuel? Porque hai 15 anos ou 20, ao principio do século, non vía eu dun xeito tan optimista. En cambio agora, joder, que poden comigo. Hai veces que me dan ganas de chorar de velos bailando aí, pero moitos. E despois outra cosa que che vou dicir. Daquela, dixo ben Richie, apuntou ben, chegábamos a Valcarce, separábamos as mesas e bailábamos como se estuvera nun escenario, pero nesas bailas que fan colectivas nas foliadas, incluso están segregados por niveis. Os que saben bailar moi ben, bailan técnicamente moi ben e tiran uns puntos que non te metas ali, que non sales dali, sales con feridas. E de entonces hai outra baila de grado medio e despois están os iniciados que están empezando ali a desasnarse. Eu, nese sentido, son moi optimista. E non sei se hai un censo, pero sospeitamos, por exemplo, que o número de tocadoras e de pandereteiros e pandeireteiras no país se conta por decenas de miles. Estamos falando de probablemente 30, 40, 50... Sí. Probablemente 30, 40 mil. Sí, estamos falando prácticamente de números de algún deporte masivo. É algo extraordinario. Creo, desde a o miña punto de opinión. vista das pandeireteiras, sí. Hai un boom. E do baile... Hai un boom. E do baile, bueno, pois estáse bailando, pero estamos un pouco basándonos, estamos facendo o que se facía. Estamos facendo algo, non estamos como no caso da música que vos decía antes, non estamos tendo unha evolución basada nas raíces, sino que vamos, a xente lógicamente, vaise divertir, baila, aprende o que pode, fanse, como distes, eses compartimentos están, os que bailan mellor pois están nun lado, os outros están no outro, pero non é igual, están facendo o que se facía antiguamente. Iso ten que ter tiña que ter, baixo o meu punto de vista, unha evolución. Pode ter, pode que o tempo tamén o teña, pero eu vexo máis complicado. Esa é a miña visión actual. Eu falaba un pouco da espontaneidade e da... Iso foi unha cousa que empezou pouco a pouco, foi a máis, porque gusta. A xuventude, pois, o que quere é divertirse, non? Espontaneidade eu creo que si hai, a mí me parece. Non, eso non empezou, bueno, non empezou con espontaneidade. Ti crees que non? Non, eu creo que si, é máis. Podes tamén, a ver, o galla non, pero temo que pode ser unha moda, como todas as modas, iso, ao final... Eu creo que hai un novo paradigma e que probablemente hai unha parte fundamental do baile da música que agora se está exercendo fora das propias entidades folclóricas. E creo que esa coexistencia é fantástica e maravillosa. É dicir, o feito de que haxa xente bailando espontaneamente, mesmo xente que vai a aulas porque quere bailar espontaneamente e non quere participar desa outra modalidade, me parece que é algo sanador e dende logo que fala de futuro, a min parece, digo, non sei o que opinan. Agora mesmo hai moita rapazada que van ás agrupacións folclóricas non para permanecer nelas, sino que van precisamente un pouco para aprender uns puntos e despois iren por aí as foliadas. Pois, fantástico, fantástico. Bueno, pero bueno, xa, bueno, pero... Bueno, pero se van a aprender o que se vayan nas agrupacións folclóricas. Vale, sí. Bueno, está ben. Ora, o que si vexo ben, que a xuventude, pois, por lo menos conserva as nosas tradicións.
Eso sí, o vexo moi ben. Moi ben, Eso pois bonito. con esta mensaxe de futuro que creo que estamos vendo todos dunha maneira optimista por unha vez, pois creo que imos dar por rematada esta mesa redonda. Moitas grazas por participar a vos e máis ao público.